A defunta de miña abuela, pois sempre nos contaba, porque lógico non había televisión, era a televisión que tiñamos, e contaba que había aí que era un tesouro, que había as mouras, incluso que viñan aquí, desde lá de Coroas, que viñan a este mato aquí, que hai o rollo ese das pedras, e aí que se peinaban, con peines de ouro e con cousas así, con as melenas largas, esas leyendas. Pero bueno, que che conte mellor Pepita, que é que máis vella e que mellor sabe. Alá, no Monte das Cruas, eles que había unha que era a Reina Mora, e aquela que se peinaba ali sempre ao sur, con peines deses finos de ouro, como era. E iso. É que en Berrete, que había uns que se chamaban os cardadeiros. E aquel señor, es que traía o jando para ali, es que ali que se abriu un portalón, o jando desaparecía para baixo. E iso, pero un día que lle dixeron, mira, a túa casa cosen hoxe. E dille que non faja unha bola, pero ti non lle dixas para quen é. Pero, ele tanto lle exigiron na casa, o pobre que obligou a necesidade de cresillo. Querían na casa para onde a levas. E logo para quen é, e logo tes unha amiga, e logo non nos podes ir para quen é, e logo que te acargou, e logo tamén e logo do outro. Hasta que o pobre tuvo que contar o seu pecado, dixille que... Entón, vindo a fecha, acabou, cerrouse o portal, e diz que a casa deses cardadeiros que foi para baixo, para baixo, para baixo, para baixo, quer dicir que non medraban os animales, nem medraban as cousas, iban para baixo. E que se acabou todo ali, que se acabou todo, era iso.